Esta fin de semana Pantón deixou moi bo sabor de boca a quen pasou pola mostra dos viños. O evento soubo combinar e maridar os viños das 8 adegas presentes con outros sabores como o da empanada e o pan do municipio. A idea é facer da cita vitivinícola un escaparate tanto para o patrimonio e o turismo como se fixo durante moitos anos como para os produtores locais que fan dos recursos da terra a súa oportunidade de abrirse ao mundo. A terceira edición da Festa da Empanada reuniu no Castro a dúcias de persoas e os panadeiros locais foron os protagonistas do prato principal. As empanadas, desde logo que temos moita variedade, hai de todo, de carne, bonito, bacalao, de zorza, incluso de conexo da casa, aquí hai de todo. Cales son as máis típicas daqui desta zona? Aquí o que máis se vende e o que máis demandan é a carne de panceta con chourizo. A de iscos que lle chamamos. Empanada de iscos, a gallega. E hoxe aquí aproveitades a Feira do Viño para darlle difusión ao pan e a empanada de Pantón, non? Si, eu é a terceira vez que veño e, bueno, pois, o que quero é que cada vez vaya isto a máis e que espero que isto vaya en grande, cada vez máis. E a masa que? Como a facedes vos? Por gustos? Nos elaborámola con masa de aquí do país, botamos a mezcla de trigo autóctono daqui, moído nun muiño de agua, e, bueno, mezclamos ya a fariña que se compra. A xente gustalle pasadiñas ou así? Más ben cocida, a empanada ten que ser cocida para que a cebola vaya ben pasada. Desde 1950, horno de leña. Bueno, contanos un poquinho, entón esta é unha empresa de tradición familiar, non? Sí, ya vamos en la cuarta generación. E todos facendo empanada? Todos. Empanada, pan, dulces. Bueno, isto a verdade que ten futuro e ten pasado e ten presente porque non vivimos sin pan, non? Pues no, la verdad que la tradición sigue viva. Tenemos la arpeira, que es un dulce típico, bizcocho con crema, después tarta de queso, pastas de almendra, la bica, que es como bizcocho con sabor a canela, bueno, de la tarta de Santiago hecha por nosotros. As empanadas de qué? De lo que se quiera. La tenemos de carne, de atún, zamburiñas, bacalao, zorza. Coa introdución deste produto chegaron outros que representan a aposta novidosa e profesional pola economía do rural como a de Casa da Fonte de Mañente. Son Xosé García Freire, son o responsable da granxa Casa da Fonte, é unha granxa ecolóxica aquí da parroquia de Mañente, no concello de Pantón, e bueno, intentamos producir alimentos de maneira saudable, respetando sempre os métodos de produción ao medio ambiente, a natureza, e bueno, diversificando un poquinho tamén as producións con diferentes especies de animais e intentando facer un pouco a vida no campo rendible. Canto tempo levas con isto? Pois que a granxa levo xa 7 anos, ahora co tema da venta directa e transformación facemos 2 anos ahora no verán. Bueno, por que te decidiches a quedarte aquí e apostar por isto? Porque parecía difícil, non? É difícil, non é que pareza, é difícil. Pero bueno, a mí sempre me gustou desde pequeniño andar no medio dos animais, fedellar por medio deles, entón, bueno, era algo que tiña máis ou menos claro desde pequecho e decidín apostar por eso e, bueno, de momento, aí estou. Bueno, que produtos temos aquí e cales son os que teñen máis saída? Aquí á feira subimos sobre todo o tema dos lácteos, facemos, bueno, leite envasado, de varios tipos de queixos, galletas, mantequilla, un poquinho que traemos aquí á feira. Ahora estamos tamén metendo nas tendas o tema dos ovos e este ano contamos salir tamén co tema do porcino, facer algo de embutidos, incluso vender porcos pa matanzas propias nas casas, a ver, poquinho a pouco. Outro exemplo é Ramón Vázquez, carniceiro xa coñecido por crías singulares como a da avestruz na comarca de Lemos e que vende introducir tamén a cría de vaca cachena neste municipio. Traio todo tipo de cachena, traio desde carne fresca, cecina, traio salchichón de cachena e traio empanada de cachena. Cantas cachenas tes ti? Críalas aquí en Pantón, non? Efectivamente, teño a explotación de alta no concello de Pantón, bueno, debo ter cabezas totales sobre 50 aproximadamente. Esta é unha raza autóctona galega que últimamente se está a recuperar moito. Por que? Que valores ten a carne de cachena? Vamos a ver, esta raza, pois, no ano 91 había sobre 150 cabezas de ganao e hoxe pois, hai sobre 3.200 reproductoras e 1.600 cebos. Quero dicir, estáse recuperando a raza, ainda está en peligro de extinción, que ainda non hai suficiente reproductoras, pero bueno, a carne
pois é unha raza pequena, é unha raza de montaña, é unha raza que non necesita moitos cuidados, e, bueno, dispós a carne é unha carne rica, ten unha textura diferente, e dispós dá moito xogo, porque é unha carne que outro tipo de carne, a cecina e sobre todo sale seca. Esta ten unha fibra, debe ser que como nace no monte, está no monte, é unha carne fibrosa, pero dentro deso non sale dura, e dá moito xogo a moitas cousas. Muy bien. ¿Puedo poner aquí para conforme? Puesto en la plaza.